Cando quedades empezamos. Bo día a todos e a todas, benvidos a esta ronda de prensa que presentamos a segunda carreira pola igualdade, unha carreira que pretende facer do deporte un dos motores da igualdade entre homens e mulleres. O deporte ten que ser un motor, como decía antes, da coparticipación, da inclusión, da loita polos dereitos da muller, demostrando que as mulleres tamén poden facer deporte en igualdade de condicións cos homens. Agora que vivimos momentos en certa medida de retroceso dos dereitos da muller, na loita das mulleres pola igualdade, o deporte ten que ser un acicate para esa igualdade. Hai que rachar con esa fenda homens e mulleres na actividade deportiva, ten que ser unha actividade, como decíamos antes, tamén inclusiva, unha carreira inclusiva, que iso é que pretende visibilizarse tamén, na que poden participar nenos, nenas, adultos e persoas maiores, e persoas tamén con algún tipo de discapacidade. E iso é a igualdade en sí, non só é a igualdade en certas cuestións, sino ten que ser algo integrador que abarque todos os aspectos da vida de homens e de mulleres, ten que servir tamén para que os homens se concentren dun xeito definitivo de que a igualdade entre homens e mulleres é un motor da nosa vida política, da nosa vida social, da nosa vida cultural, e que debe servir para que a sociedade avance non só en dereitos, sino que avance na economía, que avance no social e que avance no cultural e, por suposto, nos dereitos. As compañeras, neste caso, Eli e Noemí, conselleras de Igualdade e de Deportes, van a expor para esos objetivos tamén a participación no percorrido desta carreira, e, por outro lado, tamén quero dar as grazas á Protección Civil e á Policía Local por a súa participación e colaboración tamén con voluntarios que van a colaborar neste evento, e tamén as empresas e persoas físicas que colaboran en que este evento funcione á perfección e que conte unha serie de sorpresas, digamos así, que nos van a expor agora as miñas compañías. Moitas gracias. Eli. Grazas, alcalde. Bo día a todas e a todos. Grazas por estaros aquí na presentación da segunda carreira pola igualdade organizada por Consellería de Deportes e Consellería de Igualdade. Dentro do Concello de Gradás creemos firmemente que o traballo en prol da igualdade debe levarse a cabo de todas as áreas. Por iso temos novamente, no marco da conmemoración do 8M, a segunda carreira pola igualdade, que concretamente será este domingo 16 de marzo ás 11 da mañá. Trátase dunha carreira inclusiva e reivindicativa que percorrerá as principais rúas da localidade de Abadeza. Inclusiva, porque poderán participar todas aquelas persoas que o desexen, e o percorrido poderá realizarse camiñando, correndo, en cadeira de rodas, en bicicleta, patins ou patinetes. Este ano, como novidade, haberá a posibilidade de camiñar os primeiros 1000 metros, de maneira simbólica para todas aquelas persoas que o desexen, sumarse á reivindicación, pero que por diversos motivos ou dificultades de mobilidade non poden realizar 5 km do percorrido total da carreira. Por que é reivindicativa? Porque ainda queda moito traballo por facer para acabar unha sociedade máis xusta e igualitaria, e con esta acción pretendemos dar visibilidade a toda esta loita pola igualdade. Con esta actividade tamén pretendemos fomentar a participación das mulleres no deporte. A competición será o acto principal da programación como antes do 8M. Nesta segunda edición agárrase unha gran participación, xa que na primeira houve preto de 400 participantes e a día de hoxe por aí andamos. Non me quero estender moito máis, pero creo que é moi importante dar as grazas a todas as persoas que fan esta carreira, que esta carreira sexa unha realidade. Principalmente as persoas que van a participar nela, que son os que temos que darlle visibilidade. Quero tamén darlle as gracias a Fernando, que é un claro exemplo de superación, o noso veciño, que ese día vai estar aí de primeiro. Gracias, Fernando. Vai ser un día festivo e reivindicativo. Un día festivo en compañía de familias, de pais, nais, avós, aboas. Darlle gracias á Consellería de Deportes, a de Igualdade, a Policía Local, a Protección Civil de diferentes agrupacións da provincia e, por suposto, a todos os voluntarios e aos patrocinadores, porque sin todos eles, esta carreira non
adiante. Bueno, sin máis dilatacións, bueno, sí, unha pequena sorpresa que ano pasado non tuvemos, non sei se estaba en dicir, pero bueno, vamos a ter agasallos, bueno, fairemos uns sorteos por número de dorsal. As persoas que están inscritas van a ter unha camiseta, unha mochila reivindicativa dese día e, como dixen, por número de dorsal vai haber uns sorteos, vai haber varios sorteos. Ese día, ao finalizar a carreira, teñen que ser, as persoas teñen que estar ali, teñen que estar presencialmente no sorteo. Bueno, non vou dicir nada máis, pero os sorteos non vou dar máis lista, senón, bueno, sin máis dilatacións, vou lle ceder a miña palabra a Noemí, conselleira de Deportes. Grazas. Bo día a todos e a todas. Desde a Consellería de Deportes apostamos por pruebas deportivas que involucren a toda a población. Este ano, 2025, empezamos por a segunda carreira de igualdade cavernícola, que é a sexta edición, que se chama Cavernícola Race de Barbadás, o sábado 17 de maio, carreira de obstáculos de 8 km con máis de 30 obstáculos. Abertas as inscripcións en Sportmanías. E a día de hoxe temos a mitad das plazas ocupadas, máis de 200 plazas, e quedan máis de 2 meses. Despois queda a carreira de Castroclán, trail de montaña, o domingo 25 de maio ás 9. Inscripcións en carreiras galegas, inscripcións abertas, 3 modalidades: trail corto, medio e largo, de 27, 14 e 19 km. E a cuarta, a carreira popular de Avanzar, que se celebra o día 20 de setembro. Esa carreira popular con 2 recorridos de 10 km e 5 a distancias adaptadas para nenos e nenas de todas as cidades, polas principais rúas da Valesá, o sábado. En breve apertura de inscripcións. Esta carreira é recuperada despois de tantos anos. Os objetivos da carreira por igualdade é promover o deporte local, evitar hábitos de senderismo, crear hábitos deportivos na población, fomentar o deporte de inclusión, dar visibilidade ao 8 de marzo, recoñecer a igualdade laboral, social e deportiva tanto na muller como nos homes, disfrutar dun día de deporte en familia e para todos, realizar unha actividade física diferente, fomentar a igualdade co deporte para todos, coñecer as instalacións deportivas do Concello de Barbadás. Aproveito para animar a toda a ciudadanía e participar e disfrutar dun día en familia, un día diferente, da igual chegar de primeiros, chegar de últimos, todos e todas somos ganadores. Aquí, como ben vedes, Eli agochou as sorpresas, pero haberá moitas, e creo que iso tamén ten que servir para animar. O objetivo final é a participación, a igualdade e a reivindicación. Non sei se Fernando quere dicir algo, que eres un exemplo de actividade deportiva. Simplemente agradecer a vos por este tipo de eventos que dan visibilidade a persoas con movilidade reducida. Me parece que é moi importante. Logo, o xeito de mezclar o deporte con estas cousas é unha combinación estupenda. Pero nada, eu simplemente, como representante de persoas con movilidade reducida, simplemente agradecervos estes actos. Bueno, que contedes con equipo que necesite, obviamente. Nos agradecemos a ti, a representar sempre como exemplo que das de actividade deportiva de superación. Eso se intenta. Bueno. No sé si queréis hacer alguna pregunta.